E o outro parte á izquierda. Depois básase en que o can ten que recorrer todo o campo, ou casi todo o campo, co aire a favor, intentando buscar en toda a extensión. Hai que buscar as codornizas que están sembradas, teñen, eso sí, vaise valorar moito o método de búsqueda. Non pode ser que o can lle veña así, que o can vai de punta para lá e para atrás. Entonces, valórase o método de busca do can. Porque vos vamos a axudar no que poidamos. A nosa que nos interesa é que a xente nova veña. Non nos queremos que nadie se vaya enfadado. Queremos que a xente veña, queremos que disfrute do que son as campas. Parellas, o recorrido penso que vai ser o que vai marcar a diferencia. Vale? Vale. Veña entón, suerte. Veña, floqui dereita, panzer esquerda, cando cairades, vale? Sí. Trompeta final. Hai aquí a base de voz. A base de voz. Aquí 5 minutos. Se non presto che unha trompeta, que teño aí, pasa aí ter pulmón, Canto vais a miña é pa tíos bravos. Canto dais de tempo? Vale, clan dereita e gira a esquerda. vamos bien. Vale, un apunte. O can, se necesitades apoialo no patrón, apoiadeo sin problema. Despois, olla, a hora de tal, pois terá su conta. Pero é mellor apoialo, vale? Por ejemplo, si por ejemplo.
sombriña que tedes aquí, carallo, Se queréis pagar. Cando que irades, soltamos. Cando que irades, soltamos. Que poñan a sombra. Entón. Esperas a comigo. Sí, yo. No momento que vas a unha campa ou vas a un sitio a comprar, dixo, claro, a miña anduvo isto máis ou anduvo menos ou fora. Depende como se queira ver as cousas, como se queira comparar. Pois realmente onde ves é na caza, que é onde... Claro, estamos falando precisamente dos perros de mentalidade ou menos mentalidade, todos son válidos, pero teñenche que gustar. Se ti che gusta un perro corto, non podes buscar un perro que vai aos eucaliptos. A enorme participación que tivemos. A verdade é que dá gusto organizar probas así, dá gusto contar con tantísima xente, tantísima afición. Repito, dá gusto esa mesa de xente nova. De verdade que é un orgullo para min que empecé de xente nova. Xa vos dixen que somos 4 vellos que nos estamos acabando. Entonces necesitamos refuerzo, necesitamos xente que nos gane. Necesitamos xente que nos gane, así de claro. Non podemos ser sempre os vellos de sempre, porque é unha vergüenza, é unha pena, isto acabas. Entonces, necesitamos xente nova. Espero que salgades de aquí contentos, espero que salgades de aquí, que o verades disfrutado. E de verdade, se calquera cousa non entendestes ou calquera cousa queredes, preguntádeme, tedes o meu teléfono, chamade. A mí non me importa nada agora, chamades, eu contestovos e dígovos o que sea, non me importa. Agradecer ao Coto de Sabugueiras, a José Luis e ao Coto, isto é impresionante, a verdade é que hai que reconocer que a organización foi unha barbaridade, estaba todo preparado ao milímetro, todo espectacular. Eu creo que poucos sitios vamos a encontrar así. Un aplauso para José Luis porque organizou verdadeiramente. Moitísimas gracias, volvo a repetir, moitísimas gracias ao Coto de Sabugueiras porque dá gusto traballar con vos, dá gusto o que fixestes, a parte vosa é inigualable. E pouco máis que agradecer. Vamos a seguir facendo campas, pese que pese. Bueno, primeiro de nada agradecer pola invitación para xulgar.
a Asociación Galega de Cans de Parada. A verdade é que ter estes eventos aquí en Galicia é impresionante, máis que nada con 70 e pico cans xa nin... Penso que en calquera sitio de España, como moito ahora está acercando o País Vasco, pero non o hai, pese a que debería habelo, non o hai. Hoxe tiven como encargo xogar a categoría de cans adultos sin respetos, 19 parellas, 38 cans en total, uns terreos, a verdade, totalmente favorables para eso. Quizáis, ca situación na que viña o vento, a primeira parte que estaba pelado á esquerda non favorecía moito que os cans se expresaran aí. Entendo que son cans de caza, non é moi estimulante para eles, vale? Esa parte non era fácil, pero sí que despois, bueno, o terreno prestábase considerablemente. Debido ás dificultades, temos só 3 cans en clasificación, o cal hai que dicir que para o tempo que fixo son da bona. Vale, a clasificación é a seguinte. Primeiro, moi boa, Tila da Ribeira Sacra, de Alejandro García. Vale, segundo, bo, Ural do Alto Eume, de Antonio Fernández. E terceiro, bo, Clan do Lugar Bello, de José Luis Rodríguez. Vale. Hai un can que teño que mencionar, non foi quen de, como o resto de, por diferencias, bueno, a fortuna xa digo, hoxe non era o día, pero o que me gustou particularmente, sobre todo, un can que foi dos poucos que fixo a cobertura prácticamente total do terreno, que foi Tétrico, de Rubén Laje, que non está aquí, pero verdadeiramente unha cobertura de terreno en un ritmo fantástico. Bueno, boas tardes a todos, gracias a todos. Hoxe teñolle que dar as gracias especialmente a Carlos, que me botou unha mao xa o primeiro, é o que me chamou para este evento. Nós temos dous cachorros clasificados, un é de José Luis e o outro é de Raúl. José Luis é Bros da Llande e o de Raúl é Cleo del Tambre. Os dous teñen un punto, o de José Luis ten un excelente, porque Carlos díxome, como organiza José Luis, ten que ter un excelente. Sí. Entón, a min dame igual e doi excelente. Bromas aparte, isto é unha broma, demos un excelente, agora o comento un pouquiño, e bueno, un moi bueno a Cleo del Tambre e a Raúl. O de José Luis fixo un punto bon, un punto moi correcto, tuvo un desenvolvemento amplio, anduvo ben o can, non... A ver, digamos que Cleo non estuvo á altura porque tuvo un pouquiño menos brío, despois tuvo aí unha muestra que un pouco non acabou de definila, e por eso non ten o excelente tamén. Pero bueno, o excelente, bromas aparte, está moi merecido e nada máis. Enhoraboa e hasta aquí. Hai que agradecer a todos os patrocinadores, a verdade que eran moitísimos. Non nos dou nombrado a todos porque mitad deles non me acordan, eu teño a memoria moi escasiña, son un home, acórdome do que fixen hoxe a mañá e punto.
mostra impresións do día, José Luis. Impresións que sobrepasou todas as expectativas, o sea, a xente animouse tanto a concursar como a mirar, como espectadores que viñeron a ver a prova e tal. Eu creo que isto crea afición e a verdade é que é un grupo moi unido e, dá gusto participar nestas campas. Tamén axudan uns campos e uns terreos como os que tenes aquí no Terror de Salgueiras para esta modalidade, non? Axudan. Campos grandes, donde a codorniz erva estaba ideal, eu creo, máis no campo de respetos que no de sin respetos, pero eu creo que, por campos non é. E xa para finalizar, canto de traballo hai detrás dunha prova como esta, José Luis? Tú sabeslo ben, isto é pero cando che gusta unha cousa, que supón o traballo, non supón nada, o sea, falo con gusto, entonces non hai problema, o que faga falta. Eu creo que as caras de felicidade dos participantes e dos organizadores eu creo que sí. Que vos ides coa satisfacción de haber cumplido, non? Eu creo que sí, só hai que ver todo o que se montou aquí. En parte gracias a vosotros tamén, que isto xa che digo, nada. Reciben os brazos abertos aquí no Terror de Salgueiras e, como decimos sempre, amenazamos con volver, así que... Eu espero, porque cando algo funciona e a xente está a gusto, porque non se vai seguir facendo. É así.